Son Lara Boubeta e son mestra de educación primaria lesbiana visible. Que quere dicir iso de lesbiana visible? Pois que son lesbiana e son visible, tanto dentro como fora das aulas. Isto quere dicir que tanto o meu alumnado como as miñas compañeiras saben a miña orientación sexual. E diredes vos, e por que é tan importante que o saiban? Pois por varios motivos. En primeiro lugar, porque antes de ser visible, todo o mundo daba por feito que era unha persoa heterosexual. Profe, tes mozo, que tal co teu marido? En segundo lugar, porque visibilizándonos facémonos reais. E en terceiro lugar, para que as persoas da miña aula vexan que non é nada que teñamos que esconder. E podería seguir dando máis motivos, que os temos, pero xa quedou claro, non? Eu, pola contra, cando tiña a vosa idade, pensaba que o que me pasaba estaba mal. Nesa época, a diversidade sexual e de xénero non estaba no currículum. Tampouco tiñamos moitos recursos, nin moito menos vídeos como este. E o de conmemorar o orgullo no cole, nin por asomo. Esa falta de referentes na miña infancia fixo que intentara ser como o resto. Como se só houbera unha cor no mundo, ou unha única forma válida de ser. Así que puxen todo o meu empeño en aparentar ser heterosexual. E que pasou? Que iso provocou unha especie de loita interna en min que me levou a facer cousas das que hoxe en día non estou orgullosa. Digamos que tiven unha época un pouco rebelde. Mesmo cheguei a ter algún que outro problema co meu corpo, como un pequeno trastorno da conduta alimentaria ou conflitos coas miñas amizades daquel momento. E ata cheguei a ter mozo. É que estaba claro que algo non ía ben. Non foi ata os 18 anos cando aceptei a miña orientación sexual. Agora penso que se tivera referentes na miña infancia, isto tería acontecido moito antes. Por iso é tan importante tratar isto nos colexios, nos institutos, para que ninguén volva a pensar que o que sinte está mal. Sei que non hai que ir tan lonxe, sei que pasa aquí, que comenzan a ter medo se colgamos o mandil. Nos rebeldes e insumisas imos mudando co tempo, tanta lei conservadora que nos quixo oprimir.